Pois agora, segundo de primaria, que moi teatreiros vai presentar a obra A Nosa Matria. Parabéns para esta rapazada. Hoxe presentamos a obra preparada por segundo de primaria, A Nosa Matria. Nesta peza teatral, un grupo diverso de peregrinos fan diferentes rutas do Camiño de Santiago e coñécense ao final do mesmo, a Praza do Obradoiro. Os personaxes nos farán rir, pois reúnen todos os estereotipos que podemos ter pola súa procedencia. Ao saír da Praza do Obradoiro, van a un furancho xantar. Ali describen os seus lugares de procedencia e o que parece unha interesante conversa non tarda en ser unha discusión a berros. Grazas á letranca da dona do furancho, Pepucha, descubriremos que non todo é o que parece. Veremos o importante que é ter interese por descubrir a riqueza doutros lugares. Coñecer aos diferentes para que descubramos que en esencia son como nós. Un forte aplauso para segundo de primaria, que está ahora A Nosa Matria. Chega á Praza do Obradoiro a nosa primeira parella de protagonistas, el Michael e a Montserrat, dous amigos cataláns aforradoriños que veñen facendo o Camiño do Norte. Isto é realmente espectacular. Cantas buenas tiña a chegar. Estoy moca, que teño mofa. Enrique, xa verás cando se entera a sopa. Tos vas querer vir, algo de condesa. La versa da Francesca. Escolta, Montserrat, mentras descansamos unha man, vou facer algún debuxo. Aquí hai xente de todos lados. Estivo xeral facer o camiño dende Roncesvalles. Vaya pasar. As paisaxes foron espectaculares. Inspiráronme per compoñer unhas cantas cancións. Aquí veñen Cayetana e Ximena, desde Madrid, facendo o camiño de inverno. Dúas amigas que les encanta a moda e as oportunidades que ofrece vivir a vida nunha gran urbe. Ximena, hemos chegado, fenomenal. Ven por nós, o camiño é alucinante, como un reloj Chanel. Si todas estas piedras cobran vida de repente, hoy parecería o Banco de Salamanca, un día de rebaixas. Hoy, déjame entendido todo o camiño, e que gañan de descansar os pés. Haberá alguna taberna onde comer dos caracois de madrileña? Aquí te son máis de marisco que de caracoles, Cayetana, explícoteme. Que te digo, mechillo, navalla, pulpo de zona, arando de voz, mucho pirigua pecora. Chegan á praza Frido, Evita e Salomé, dous argentinos e unha mexicana. Intimos que se coñeceron traballando e veñen de percorrer o camiño portugués para ter a oportunidade de coñecer os países europeos que forman parte da Asociación Iberoamericana. Mira que chico, é enorme, tan grande como cuando viñemos no camiño. Evita, pelotuda, como vai encollerse? Aquí non chegamos a Serra do Riley. Oís, a ver que parece esta niña. É moto, pero non podes ir nela, ni ver o mar, ni ver a serra.
Aquí veñen Rocío e Manuel, dous amigos andaluces extravertidos e forsteiros que se coñecen dende a infancia, que fixeron o camino da Vía da Plata. Agora coñeceredes a Pierre e Céline, dous turistas parisinos, irmáns, socios e moi valentes, pois veñen facendo o camiño francés desde hai xa un mes. Chegan Nagore e Patxi, unha parella de irmáns vascos moi deportistas, facendo o camiño primitivo, que lles encanta a pelota vasca e o levantamento de pedras. Aquí ven unha parella de estadounidenses que fixeron o camiño inglés. Karen, demócrata e simpática, e Ronald, epítome do movemento MAGA, que ata estivo no asalto ao Capitolio. E como di Karen, se non estivera segura, pensaría que o seu home Ronald está namorado de Trump, ao que se parece máis cada día. Entra na Praza do Obradoiro a nosa derradeira protagonista, Pepucha, dona dun furancho, fan de Gardel e das foliadas, e cun carisma e retranca que só teñen as nosas matriarcas galegas. Sola, fanei escangallada, la vi esta madrugada salir de un cabaret. ¡Un campo de Gardel! Tortilla con patay, paso café ley. Bon día, benvidos e benvidas ao meu furancho. Despois desta viaxe de seguro que tedes moita fame. No meu furancho atoparedes as mellores viandas da nosa terra. Vindeos e sen falta e quedaredes fartos, porque a miña casa é vos casa de fartura. ¡Mujer! ¡Mujer! ¡Fenomenal! ¡Aupa! ¡Ole, ole! ¡Pero qué lindo! ¡Andale, hermanitos! ¡Bebian! ¡Ale, ale! ¡Hey, ho! ¡Let's go!
Hoxe de primeiro prezo, polvo a feira caldo galego. Pasando a segundo, temos churras para con congelos. E para rematar, sabrosas filloas, tarta de queixo dorme e boa tarta da boa. Vale, famentos peregrinos, vou vos traer un chisco de cada cousa e despois elixides o que prefirades. A fartar, que casa pepucha e vos casa de fartura. Compostela é monumental, e o que temos visto de Galicia tamén, pero Andalucía é máis hermosa como historia e ten mellor clima. Excepto a Lambra de carácter máis unha mezquita de Córdoba, pero como de paisaje, o Parque de Doñana, impresionante. Mire, onde vas? Cataluña non ten nada que mexer, Andalucía ten a Galicia. Para nosa Monte Blanco, os Pirineos e a increíble Sagrada Familia. Sí, o Parque Guau, que non será tan antigo, pero impresionante. Está claro que non coñecedes. Tes que vir, tes que vir. Por favor, o das provincias, pero se non como capital do reino. El Retiro, o Museo del Prado, a Porta do Sol, todo e o verán. Iso, e que dicir aquí, mientras las tendas de pez a porte, na Gran Vía, a lasaña, o baño de choca, Saudade, compañeiros de camiño, logo seguimos falar de moda, que mellor cidade que París. Nada, Oxfatu, aquí chamada Alta Costura, Chanel, Dior, Louis Vuitton. El lugar es magnifique, Belle, Champs-Élysées, Notre Dame, la Bastille de Sao Paulo, es música, amor. Eca, tontorapicos, que se trata de una competición que comparte todo o mundo. Que o País Vasco ten de todo, é do mellor. Iso, que pasa pues que a Praia da Concha, a Flama Mágica do Planeta e o Museo de Guggenheim? E non seguimos, porque quedaríamos aquí ata mañá. Albaraleche, e temos algo de presa e moita fame. Pero boludos, non sigades, está claro que non tedes ni idea. Praia da Concha, motosserra. Torre Eiffel, Chanel, motosserra. Sagrada Familia, Mezquita de Córdoba, Doñana, motosserra. Argentina, que quiere conocer as nosas maravillas, cosa esa comparando Argentina ou con México, ata en fotos dos museos e catedrales de a México, a conocer as culturas milenarias aztecas. What about USA? Hollywood, New York, San Francisco. Nothing news, Grand Canyon, California, o mellor equipo do Olympic Games de sempre. USA! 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 Miña xoia, pero que pasa aquí? Que este lío tan grande? A ver, ti, que sucede? Discutimos por saber que vivía na maior patra, cas mellores paisaxes e monumentos. Vaiche boa, esto pasa ao final do camiño día así e día tamén. Acougade, imos resolvelo a fuma de carezo. Ides ir dicindo un por un que é o que máis vos gusta do vosso país e non cambiaríades por nada do mundo. E eu, que son máis lista que un gallo, direi o meu veredicto, está falado. A ver, Evita, empeza ti, que esa
máis nova e seguides ordenadamente. Unha excursión pola papa cos meus amigos. É mágico. A mí o que máis me gusta é celebrar as 12 badaladas no fin de ano na Porta do Sol coa miña familia e amigos. E despois, festa. Non fake news. Party. Festa cos amigos. E logo sexta, pero soído. A nós tamén non cambiaría nada en acabada para descenso como Clint Eastwood, acompañado dos meus amigos calfraxidos. Un paseo en barco coa familia polos golfos de México non como querer soñalo ese golfo de América que é o mundo. Ten razón, Fran non ten nin pés nin cabeza. Bueno, pero sí, ainda non sei se será felicidade. Fake news. A nós tamén encantamos ir no barco por as praias de Palm Beach. Pois eu ver a vista desde a cima da torre Eiffel da miña familia. Bañarme no río del Río Cocodrilo é máis. Pasar os veráns coa miña familia na praza del York. É de bom. Nada se compara a facer unha excursión polos Pirineos. 2 Uber nunha cab ben gorda de neve. Iso sí, ben acompañado da miña familia. Todo iso está moi ben, pero pibes, non hai como ver como se pone el sol na Vila Perito Moreno, ca familia, lugar único no mundo, realmente increíble. O que máis me gusta son as festas de poco entre o vino e pescadito. Iso non hai que supere. Ole. O mellor do mundo mundial é a Semana Grande de Donosti ir de pinxos coa cuadrilla e as risas que botamos. Ben, xa teño a miña decisión tomada. Todos os sitios que dixestedes son magníficos e todos merecen un 10. E vos lo di unha galega de pro, que soemos dicir como na Galicia ningures. Pero sobre todo vos gustan porque compartides cos vosos amigos, amigas e familia. Iso é o que fai que cada lugar sexa único e especial. Así que declaro calquera lugar na terra é maravilloso porque compartimos ca xente que queremos e imos conhecendo no camiño da vida. Así que agora a comer, a bailar e a disfrutamos que estamos todos xuntos e a levarse ben. Está falado.